Ola boas, que tal? Son Óscar, o voso profe de música. Estou aquí detrás da páxina web do cole e este vídeo que vou a facer hoxe é para ensinarvos un pouco como temos organizados todos os contidos de música, que é moi fácil de ver, pero para os que a veces vos costa un pouquinho máis ler as indicacións, pois para que vos resulte máis visual. Ben, como sempre, temos a páxina principal de música que está na marxe esquerda da páxina web. Aquí, vedes, aula de música. Esta é a páxina principal, onde temos todos os contidos de música. Linkado a esta páxina están estes outros 4 elementos que son contidos que quixen separar para non meter todos apiñonados en aula de música e separar un pouco por temáticas, por traballo, non? Entón, temos aula de música. Se hubo aula de música, aquí me abre a páxina principal, onde temos as actividades para os días todos que pasamos pola alerta do COVID-19 hasta ahora, hasta o remate de curso. Sempre o poño ao principio as novidades que vou publicando para que vos sexa máis fácil vela, máis sinxelo, e despois poño todas as propostas que van. Vedes que aquí estreamos o noso videolog didáctico, pois eso é un dos apartados que temos aí que imos a ver agora, o videolog didáctico. Como vos dixen, recursos que temos noutros blogs que son elementos fillos do blog de aula de música, tamén os temos aquí como actividades. Evidentemente, linkeados. Se eu lle der ahora aquí, mo abriría nunha nova xanela. Aquí temos todas as propostas, ben, organizadas por cursos ou por etapas. Educación infantil, primeiro ciclo, que sería primeiro e segundo, e a partir de terceiro, segundo ciclo, terceiro e cuarto, temos cousas xerais para terceiro e cuarto, como nos cursos anteriores, pero tamén temos cousas específicas de flauta para tocar os de terceiro e os de cuarto, vale? E unha introducción ao ukelele, porque como sabedes, isto é máis ben para os de cuarto. En quinto estamos traballando o proxecto que cole, que é outro dos apartados que temos, e que temos aquí o enlace tamén, ou aquí, ben, no que temos diferentes indicacións, despois vos ensinarei. Terceiro ciclo mesmo, contidos xerais de linguaxe musical, etc. E despois a organización por cursos de temas de flauta e temas de ukelele. Todo para baixo. Imos ter actividades dirixidas a todos os niveis, que se poden traballar de distinta maneira e dende calquer curso. Temos desde xogos para cantar, xogos para compoñer, xogos ou apps, para tocar a batería, para exercicios interactivos, fichas imprimibles, blogs interesantes con outros contidos, accesos a eses blogs, etc. Vale? Hai un montón de actividades onde podedes escoller. O xeito de poñelas así é que vos pois un pouco forades seleccionando cos vosos pais as cousas que vos apetecese facer, dependendo dos vosos intereses, das vosas inquedanzas, vale? En cada momento. Ben, pois isto sería todo. Vedes, aquí temos acceso a músicos galegos, outra actividade que temos no outro blog aí, e que aquí tamén aparece o seu enlace, que agora vos explico. E remataríamos aquí ao final con isto, ao correo onde podedes mandar calquer traballo que fagades ou calquera dúbida. E a partir de aquí para baixo temos todo o que xa tiñemos antes na páxina web, vale? O sea, temos os contidos que xa tiñemos antes do confinamento, ben? Que hai contidos xerais tamén para traballar distintas cousas e que temos tamén por cursos organizadas cancións, vale? Pero ora interésame que vos centredes nesto que puxemos para o confinamento, para o remate de curso. Ben, entón, aula de música. Xa sabemos que aquí están todos estes contidos, que hai contidos organizados por cursos e hai contidos que son xerais, ben? E que hai os contidos que vou poñendo recentes, van aquí a novidades e despois van pasando para baixo, para onde temos as propostas todas,
e vou renovando as novidades. Ben, agora, sigo. Estes 4 blogs serían outro tipo de contidos que quixen separar para non meter todo apiñonado aquí e mesturar as distintas formas ou obxectivos de traballo, non? Entón, temos, por un lado, aquí, Proxecto Ukelele, que é a páxina web onde temos todos os contidos de ukelele, que, como sabedes, traballamos en quinto e sexto de educación primaria. Entón, podo darlle botón dereito e abrir nunha pestaña nova, ou se lle clico en riba, vai abrir aquí xa directamente o blog. Temos todo aquí. Se vamos a esta xanela, vemos todo, vale? Sobre o proxecto, orixe do ukelele, como afinar o ukelele, acordes, escalas, cancións en galego. Se quero volver para a páxina de atrás e non abrir xanela nova, doi a flecha para atrás e xa estaría, vale? E xa volveríamos. Ben, perdoades hoy de ruidos, pero andan por aquí os peques por detrás. Isto é o tema da conciliación. Seguimos. Voume parar en Músicos Galegos. Esta é unha iniciativa que fixen tamén a raíz do confinamento, no que o obxectivo é aprender diferentes artistas, grupos, músicas galegas. Entón, cada venres publicamos un artista e varias das súas músicas e xa levamos como 7 artistas. Ben, aquí temos, a venres explico unhas músicas e temos aquí un PDF interactivo no que podemos ver, se tedes moitas ganas de coñecer grupos, podemos ver xa un montón de grupos aquí directamente. Se eu abro aquí, temos aquí música en galego, temos organizados por estilos e temos organizados por temáticas. E aquí accedemos a todos eles, con vídeos e un pouco de información de cada un. Ben, botadelle un ollo que está moi ben. Se queredes simplemente ir vendo que publicamos cada venres... Patata! Sí. Patata. Sí, está aquí. Aima. Vale. Se queredes ver o que publicamos cada venres, pois vedes que esta semana coñecemos a Milladoiro. Pois foi o que colguei onte. E aquí tedes a información de Milladoiro, algún link para a información a eles, tamén nas fotos temos acceso á páxina web ou a Wikipedia. E despois temos vídeos do grupo, vale? Para que coñezcades un pouco cada grupo. O mesmo cos 7 que fomos traballando. Luz Casal, Roxe Ruxe, Grupo de Rock Galego, Uxía Senlle, Carlos Núñez, un gaiteiro dos máis importantes de Galicia, etc. Mercedes Peón, unha das mulleres máis importantes galegas que se chama Músicas do Mundo. E o primeiro que publicamos que foi Xavier Díaz, e aquí está as Adofeiras de Salitre, que ten un proxecto de música tradicional fermoso. Ben, pois todo isto en músicas galegas ou músicos galegos. Ben, pois agora, si queremos ir ao seguinte, xa traballamos algo de música, xa vimos o que eran os recursos de música, vimos que tiñamos o proxecto Ukelele, vimos músicos galegos e agora temos videolog didáctico. Que é o videolog didáctico? Pois é un blog no que o colgo son contidos de música, pero a través de youtubers, sexan máis coñecidos ou menos, con que? Con cousas dende teoría musical ata curiosidades de outro tipo, relacionadas todas coa educación musical, pero dun xeito o máis divertido posible. Hai vídeos realmente divertidos. Entón, neste videolog o mesmo, temos novidades, as últimas cousiñas que imos colgando irían a novidades, e estas novidades, aquí temos o meu último vídeo tocando as culleres, e estas últimas novidades irían pasando a propostas e iríamos cambiando as novidades estas por cousas que vamos incorporando novas. E aquí temos isto, temos dous, digamos, apartados grandes, que un é Cousiñas da Terra, que son de aquí, de contidos galegos, e a continuación contidos xerais. Vedes que xa están en verde. Vedes que aquí temos en verde contidos xerais e Cousiñas da Terra. Ben, pois en contidos xerais despois temos organizados estes mesmos con vídeos por niveis. Aquí temos separado en 3 niveis: educación infantil e primeiro ciclo de educación primaria, e a partir do terceiro de educación primaria teríamos
os outros todos, terceiro, cuarto, quinto, sexto de educación primaria. E aquí temos vídeos de historia, e dentro destes vídeos todos divertidos temos teoría musical, curiosidades e obras ou historia da música. Vale, cousas que podemos aprender destas temáticas. Está separado tamén por os youtubers, que este é Pablo Abarca, este é... No, eu soy Odín. Si, ti eres Odín, pero ahora estou grabando unha cousiña para os nenos do cole, vale, cariño? Vale. Veña, meu amor, vamos seguir. Entón, aquí temos a Jaime Altozano, que ten uns vídeos super divertidos, que vos recomendo. Remataríamos co videolog didáctico, vale? Unha vez que vimos o videolog didáctico, vamos ao blog de Óscar, que sei o que nos faltaría. Que é o blog de Óscar? Pois é un blog que fixen para non mesturar as actividades ou recursos musicais con as publicacións que facemos de actividades que facemos nós no cole. Por exemplo, os bailes do Entroido, o baile que fixemos o día da Rosalía de Castro, as actividades que facemos dos proxectos, por exemplo, pois do Ecoteo, cando fixemos o videoclip do Ecoteo, etc. Todo eso está no blog de Óscar, organizado, para non mesturalo coas outras cousas. Ben, entón, blog de Óscar, aquí temos letras galegas, a peza que mandamos o Enreguéifate deste ano. Tamén están máis abaixo as dos anos anteriores. Un traballo que nos mandou Pedro, tocando hino galego, Día das Letras. Digamos que son vídeos de actividades que facemos nós no colo ou calquera de vos por iniciativa propia, vale? E que irades publicar. O vídeo que fixamos os profes a raíz desta situación do COVID-19. O vídeo do baile Rosalía, etc. Vale? Todo aquí temos, digamos, vídeos. Dicir, isto non é para estudiar, nin para aprender, sino para que vexades cousas que ides facendo, que imos facendo. Tamén están os talleres de Han, que fixemos con infantil e terceiro de primaria, que quedamos a medias porque despois tivemos o confinamento, pero era unha actividade para todos. Ben, pois aquí tedes os vídeos, a actividade da Porta Violeta, etc. Entón, resumindo, que aquí temos unha páxina principal, aula de música, onde están todos os recursos e estes subblogs que xa vedes que van anexos a este principal, que son blog de Óscar, que vos acabo de explicar, proxecto que cole, para o ukelele, músicos galegos, que son propostas musicais de músicas e músicos galegos, e o videolog didáctico, que son os youtubers, e con cousas que podes aprender de música, dende tocar algún instrumento, ou facer algún instrumento, dende historia da música, teoría musical, pero dunha maneira o máis divertida e máis amena, vale? Que sei que vos gusta moito, de aí veu a idea do videolog, para que empreguedes o YouTube dunha maneira productiva, porque é unha ferramenta que ben empregada, como case todo de internet, pois nos pode axudar a aprender un montón de cousas e a resolver moitísimas dúbidas. Entón, pois, esa foi a idea do videolog didáctico. Por que isto está separado? Pois porque se tiveramos todo isto concentrado nesta páxina, pois, sería un pouco complexo distinguir todo, non? De aí a miña decisión de separar isto. Por un lado, as publicacións de cousas nosas do colo aquí as cousas do ukelele, aquí esta nova iniciativa de coñecer a música e a cultura galega, e aquí o vídeo didáctico no que hai youtubers ou vídeos de YouTube e outras plataformas, podría ser, nos que aprendemos diferentes cousas de música de un modo máis ameno. Nada, non me lío máis, agardo que vos fose de axuda, é moi sinxelo de ver, pero bueno, así para que entendades un poquinho máis a organización. Calquera dúbida sabedes que me podes escribir a oscar@ramallosa.org e nada máis que mandarvos un bico moi grande e que todo desexando que nos volvamos a ver, vale? Saudiños, abur!